Ola, boas noites a todos e benvidos unha vez máis, unha noite máis, a Radio Activa Noroeste. Hoxe está con nós Lucía Olveira, que é unha armadora do cerco galego e que ten o seu porto base en Portosín. Boas noites, Lucía. Hola, boas noites. Que tal? Ben? Ben, que tal, Ben, Sira? ben, mira, antes de nada, graciñas por estar aquí hoxe. Espero que despois de, pois da túa intervención teñamos un pouquiño máis de información sobre o problema do cerco en Galicia. Para que a xente poda ter unha noción desta problemática, porque moitos de nós pois non podemos saber todo o que hai no trasfondo destas protestas que fixo a xente do cerco. Vou poñer un exemplo moi sinxelo, non? Sí. Eu, que son pescadora deportiva, podo sacar un permiso na Xunta, o permiso costame entre 10 e 15 euros, e con iso podo coller, capturar, digamos, de algún xeito, 5 kilos de peixe por día. Pero un traballador profesional do cerco pode coller, lle sae unha cuota a coller, de 2.468 kilos ao ano. E a min, sendo pescadora deportiva, podría coller 1.040 kilos, Sí. sempre cando saia a pescar nada máis que 4 días a semana, que é o que ten posto o cerco para poder sair a faenar. Esta é unha das grandes diferencias para que a xente se poda dar conta da injusticia realmente, que non injusticia porque non é comparable o pescador deportivo co profesional, pero do pouco que se pode pescar no cerco, non? Bueno, pois feito así esta pequena introdución, imos co problema. O problema do cerco galego, Lucía, comeza máis ou menos no ano 2012, co reparto das cuotas. Sabemos que a cuota procede de Bruxelas, non? Cando Bruxelas emite o TAC. Podes explicarnos un pouco isto? Bruxelas emite unha cantidade de peixe que ven para todo o Cantábrico Noroeste, e o problema que temos é que as diferentes comunidades chegan a un acordo de como repartir esa cuota que ven da Comunidade Europea. O noso gran inconvinte é que o goberno actual non mirou polos intereses das cuotas pesqueiras para Galicia. Entón, primaron máis os históricos, que despois explicarei pois o que é. Vamos, quero dicir que o noso goberno non pudo defender os intereses da flota do cerco. Pero refíreste ao goberno central ou ao goberno galego? Non, o goberno... A cuota que ven de Bruxelas realmente é o Ministerio de Agricultura quen é o encargado de repartila por autonomías, non? Sí, pero despois cada autonomía fixo unha reunión con ese Ministerio de Agricultura e Pesca e entón aí cada autonomía pois pedía o seu. Cada autonomía tiña o seu propio criterio para pedir para a súa zona. En Galicia quedamos francamente perxudicados co acordo co que se chegou. Por que? Porque como se fixa a cantidade de captura da cuota que lle corresponde ao cerco galego? Como se fixou? Fixouse baseándose nos históricos. Isto, para quen non o sepa, os históricos é a suma de capturas en un determinado período. E o período que se nos aplica o cerco vai dende o ano 2002 ao ano 2012. É dicir, canto máis pescases en eses anos, máis cuota che tocará na actualidade. Os perxudicados, os galegos, porque nos autorregulamos con topes de kilos diarios e menos días de traballo. O resto das comunidades pois traballan máis días, tiñan máis cuota, poderon apuntar máis peixe e tamén
por outro tipo de problemática, como pode ser un barco que estea parado en ese período ou que o patrón non pescase polo que fora, nos vemos bastante perxudicados. É dicir que, segundo fose o índice de pesca do ano 2002 ou 2012, se lle adxudica unha cuota a cada barco, por embarcación. Sí, sí. Por embarcación. Pero claro, evidentemente, todos sabemos que na flota pesqueira galega houve unha regulación do ano 30 anos atrás, non? Do ano 82, máis ou menos, non? Onde se establecían unhos tipos diarios, unhas cotas diarias de peixe. De feito, os galegos sempre nos autorregulamos na pesca para deixar descansar o mar. Sobre todo... Como? Non, sigue, perdón. Sobre todo para, eso que che digo, para deixar descansar o mar. Decidimos poñer un tope de kilos diarios que eran 6.000 por embarcación, mentres, o que che digo, que nas outras comunidades non hai tope de pesca. De 6 días que traballamos, reducimos os días de traballo, e agora a actividade a actividade realízase solamente en 4 días. Saídes a faenar só 4 días. O cerco galego traballa 4 días a semana. Sí, 4 días a semana, máis ou menos. E os demais traballan 5, 6, sabes, máis ou menos? Sí, traballan creo que un día máis. Teñen máis posibilidades de pesca, sí. É dicir que os días de faena, de saída ao mar, son máis ao cabo do ano, pero os históricos, as capturas, son tamén moitísimas máis. Sí, claro, as que teñen eles son moitas máis. Tuveron máis posibilidades de pesca, tanto en kilos como en días de traballo. Porque, bueno, ti pertences a Cerga, non? Que é unha asociación de armadores do cerco galego, non? Sí. Di que non é un reparto xusto. Non. E non é un reparto xusto, precisamente por isto, pola regulación que se fixo da flota a partir do ano 82, e, bueno, porque de algún xeito se está favorecendo os que máis beneficio quitaron do mar, como podían ser os vascos, sin ir en contra dos vascos, evidentemente. Non, evidentemente, porque, a ver, os vascos tuveron un goberno que os soupo defender, que soupo mirar polos intereses propios. Os vascos teñen o que superan loitar. Eso refírese ás porcentaxes por especies, polos peixes, como é? Porque sei que, bueno, pois que se reparte por toneladas, non? Digamos, de xurelo, tanto de xarda... Sí, pero sí que se ve referido ao porcentaxe, porque o País Vasco, evidentemente, tocoulle pois máis xarda que o cerco galego. O cerco do País Vasco tocoulle máis xarda que o cerco galego. Sendo eles menos barcos que o cerco galego. Sí, porque, a ver, a comparativa de barcos tamén é importante, non? No cerco galego, cantos barcos? O cerco galego compónse na súa totalidade de 150 barcos. 150 no cerco galego. E en Vascongadas, sabes, máis ou menos? Non sei se eran 50... 50, moitísimos menos. Moitísimos menos. Moitos menos. Todos os barcos do cerco pertencen a Cerga, Lucía? Sí, teño aquí, mira, a flota vasca son 50 barcos e teñen o 50% do total da xarda. E a flota galega son 125 barcos e teñen o 25% da cuota da xarda. Da cuota da xarda, bueno, pero, a ver, ao mellor estou eu errada. A flota do cerco galego, onde ten máis ingresos, digamos, o que representa máis ingresos para ela é o xurel, non? O xurelo. Sí, é o xurelo. No xurelo tamén... E a cuota do xurelo como anda? Tamén inferior a dos vascos, por exemplo? Non dispoño dese dato, non sei xusto.
pero o que si che podo decir é que, mira, por exemplo, o xurelo aquí en Galicia, falemos do reparto de Galicia, Sí, sí. 9 barcos dos galegos posúen o 34% da cuota do xurelo. Na octava C, que a octava C vai de Fisterre para arriba, é o caladoiro de Fisterre para norte. E 12 Dous barcos. barcos. 9 barcos. 9 barcos. 9 barcos posúen o 34% da cuota do xurelo, na octava C. Xa. E 12 barcos posúen o 33% da cuota do xurelo na novena A, que é o caladoiro que vai de Fisterre para baixo, hacia o sur. Hacia o sur. Entón, o que che dixen antes, o cerco galego compónse de 150 barcos. Se a 9 barcos se lle dá o 34% polo tema de históricos e a 12 barcos se lle dá o 33% polo tema de históricos, é algo moi injusto. Pois Moi sí. injusto. A E por iso a maioría dos sectores estaban en desacordo con este reparto e conformamos a Asociación da Acerga. E a Acerga o que fai é xuntar unha bolsa común as cuotas de todos os barcos e a reparte entre eles mediante unha regulación para ter as mesmas oportunidades todos. E como facedes ese reparto? É dicir, como é esa proposta que xestiona a Cerga? Como repartides a cuota por barco e traballador? Pola eslora do barco, polo número de traballadores? Aí está, vai que tedes en conta? Tamaño de barco e número de tripulantes. É dicir, que pedides que a cuota se reparta non só polo barco e polos históricos, senón polos tripulantes, digamos, polos profesionais. Sí. Esa é a nosa reivindicación dende sempre. Nos pedimos que a cuota se reparta por tripulante. Están de acordo todos os cerqueiros? Non, hai unha parte que non está de acordo con este reparto, pero é unha minoría. A Cerga compónse da maioría dos barcos do cerco galegos. De aí as nosas reivindicacións de que o goberno actual de Galicia non nos escoite sendo a maioría. Supoño que os que non están de acordo son os que teñen unhas capturas históricas importantes, non? Sí, claro. Pero pese a eso, aínda que teñan capturas pois un pouco máis elevadas, eles tamén afirman que a cuota é insuficiente para vivir todo o ano. Hai moitos que o din. É insuficiente a cuota xeral, digamos, non? A cuota xeral que se reparte non chega a é insuficiente. Entón, a proposta que iría, porque Bruselas permita máis que o TAC de Bruselas eleve as toneladas de captura ou o reparto dese TAC, desa cuota que temos para España? Ambas dúas, temos dous frentes abertos. Europa debería fixarse un pouco na nosa problemática, é dicir, pois realmente non lle chega para subsistir cas súas empresas o sector do cerco galego. E por outro lado temos o frente do tema dos históricos, que competelle a España, a maneira de repartir de España, do goberno. Xa. Comenzades unha protesta no mes de outubro. Sí. Amarrouse a flota e incluso houve unha entrega simbólica dos roles dunha serie de embarcacións. Sí. Comenzades tamén unha acampada que durou 3 meses, nin máis nin menos, diante de San Caetano. De feito, pasades as festas do Nadal. Xaneiro, a mitade máis ou menos do mes de xaneiro, volvedes ao mar, volvedes a faenar. Por que volvedes a faenar? Non se aguantaba máis? Arranxouse algo, problema, ou algunha promesa? Que pasou? Decidimos sair ao mar porque conseguimos que aumentase a cuota un 17%. E despois, por outro lado, tamén conseguimos
un suelo base mínimo para que os barcos que tuveran cero cuotas, como é o meu caso, despois se queres explico, Sí. puderan ter algo, puderan ter pois, eso, un sueldo mínimo pois, basado no tonelaxe do barco. E ao conseguir eso, esas dúas cousas, xa levamos 3 meses de acampada pois que foi moi dura, porque moitos dirán, estaban aí por gusto, mentira, por gusto non, nadie está aí a intemperie por gusto. E nada, entón, pois por esas dúas cousas, e sobre todo porque necesitábamos ir por o mar, porque os préstamos no banco non esperan. Claro, claro, haberá moitísimos armadores que teñan un préstamo para Sí, claro. pola compra do barco, non? Que hai que Sí. pagarlo, evidentemente. E se non se pesca, pois mal vamos. Sí. As mulleres do cerco Sí. reunidevos con a conselleira de pesca. Que lle plantexades á conselleira que sacades Foi unha reunión larga e intensa. Reivindicamos que o reparto actual era discriminatorio e injusto. Cando lles puxemos os nosos casos e comprobou que temos poucas posibilidades de chegar a fin de ano coa cuota actual, ela si recoñeceu que había un problema. Entende que hai un problema no seu despacho. E despois sai para fora e de cara aos medios di que non entende o que o cerco reivindica. É un pouco incoherente, pero bueno. Ela dixo que estaba namorada do mar en varias veces, dixo que facía todo o posible que faría todo o posible para acadar unha solución. Entón salimos dali que co compromiso de que convocará en un prazo máximo de 15 días, que vence o próximo xoves, un grupo de traballo que tratará de conseguir un mellor acordo para facer un novo reparto das cuotas. E tamén valorará facer unha norma de extensión que limita as descargas diarias para ser todos iguais á hora de ir ao mar. Xa. A ver, porque despois aí tamén o problema da sobrepesca, non? Que aí tamén hai sancións. Sí, no tema da sobrepesca estamos pois todos pagando unha sanción, en cambio a hora de repartir a cuota non somos todos iguais, é un pouco injusto. Aí ben se ve o discriminatorio deste reparto por históricos. A hora de pagar un... Non, aí non hai históricos. Está ben, está ben. Claro, aí está. A ver, estamos falando dun sector ademais importante, porque estamos falando de máis ou menos 1.300, 1.400 mariñeiros, traballadores do cerco. Sí, isto afectalle a moita xente, o problema que temos é grave. Que ademais despois, claro, vai a outros sectores, non? Sí, afecta a 1.200 familias. Non solamente son, claro, que non son os traballadores do mar nada máis, non? E, bueno, non sei, se me ocorre, pois, os frigoristas, os mecánicos, os transportistas, as redeiras, non? Que ademais as redeiras, por exemplo, a maior parte delas son xente que traballan, son autónomas, con unha xornada, podes supoñer, uns 50 euros máis ou menos, pero teñen que pagar a cuota de autónomos, e se non hai traballo, tampouco teñen dereito á prestación por desempleo. Non, para nada. Supoño que moitas empresas de transportes... Os transportistas pasalle igual, os mecánicos, Os mecánicos, claro, evidentemente, non se pode levar o barco a reparar, non? Sí, mira, e por outro lado os comercios, os bares, as ferreterías, restaurantes, dos diferentes pueblos pesqueiros que viven directamente da economía do cerco, ven as súas ventas e os seus servicios moi reducidos, porque o sector está pasando unha situación de precariedade por culpa desta mala xestión das cuotas. Efectivamente. Bueno, Lucía, contanos un pouco o teu caso, xa que eres armadora, contanos o teu caso para poder ter unha noción do que lle pode afectar a unha persoa, a unha familia,
pertencer agora ou ter un barco no cerco galego. Sí, sí, pois mira, o meu caso, a principios do ano 2014 compramos un barco en Cantabria, un barco de 23 metros e 11 tripulantes. En esta época estabas a pôr en marcha o plan de xestión actual, do cal nós non tiñamos información algunha. Decidimos traer o barco para Galicia, o porto base de Portosín, e cal é a nosa sorpresa, que encontrámonos que no caladoiro de Fisterra hacia Sura, no Bená, non temos nada de cuota, 0 kilos. Isto é por culpa dos históricos. Resulta que o patrón que tiña antes o noso barco nunca viñera a pescar a esta zona, co cal non lle toca nada de cuota a embarcación porque non tuvo capturas de peixe aquí. Ese é o meu problema, pero logo hai outros exemplos que son discriminatorios, o tema este de históricos e inxustos, como que che dixen antes, barcos que estuveron parados, ou barcos que o patrón non pescou, ou barcos de nova construcción que non puderan pescar en este período porque aínda non naceran, por así decirlo, para que me entendas. Sí, porque vai pola matrícula do barco. Non, o histórico basease dende o ano 2002 ao ano 2012. Co cal, polo dono, digamos, polo propietario, polo armador. Sí, o propietario que lle fixo eses históricos a ese barco, é dicir, o patrón que tiña o meu barco en ese período, pois é quen conseguiu os históricos que ten agora mesmo o barco. E como podes comprobar, ten 0 cuota na novena A, porque nunca veu pescar aquí, de Fisterra para baixo. Sempre pescou. No reparto non se contempla estes casos de barcos que veñan de outros portos que non pescaran nunca nas nosas costas? Non, de aí a nosa reivindicación, claro. Pero casos impostos en Galicia. Sí, como todo mundo. E o teu barco ten o porto base en Portosín, que é un porto galego. Claro, debería ter dereito a ter cuota en Galicia, xa que eu compro un barco en Cantabria, eu quero traer para a miña comunidade e traio emprego, porque dou traballo a 11 tripulantes, por encima ainda me sacan a cuota, é un pouco indignante. Entón, claro, de aí veñen as nosas protestas. E as próximas, Lucía? As próximas... Que ides facer? Ides esperar por esta comisión? Sí, en principio temos o compromiso da conselleira de que vai crear esa mesa de traballo para estudiar esas propostas e mirar de acadar un reparto mellor para todos e quitar a norma de extensión. E esperamos que eso cumpla, xa que ela sempre di nos medios que cumple as súas promesas, esperamos que o faga, que o leve a cabo. Pedides, entendo, que unha das solucións sería unha cuota por tripulante. Sí, pedimos unha cuota por tripulante, ese é o que demanda, é o máis xusto. Si tes 11 tripulantes a bordo, deberías ter a cuota para poder sostener a túa empresa cunha economía para 11 tripulantes, por así decirlo. Bueno, se me ocurre que se a cuota vai en proporción ao número de tripulantes, un barco que teña menos, supoño que tamén paga menos impostos, non? Pero sería suficiente a cuota? Sí, normalmente os tripulantes van polo tamaño da embarcación. Non é que eu agora teño un barco de 23 metros, non podo meter 5 tripulantes porque non me chegan para facer a tarefa que hai que facer no cerco. Un barco que teña pois 13 metros, pois chegaríanlle, por poñerche un exemplo, menos tripulantes, 6 tripulantes ou 7, entón pois de aí viría. Según o tamaño da embarcación, según vai o número de tripulantes. Entón sería o máis xusto. Estades todos os de Acerga de acordo con ese reparto, non? Sí, sí. Porque creo que cando se levantou o campamento de San Caetano,
Sí. non todo o mundo estaba de acordo, non, Lucía? Houbo, bueno, Pero disme houbo xente dentro da dentro da Cerga, Zarga, sí. que houve xente que non estaba de acordo co reparto por tripulante. Non, que non estaba de acordo con levantar o campamento. Que non estaba de Non, acordo coa solución que dera a conselleira. non houve xente que non estaba de acordo, pero levar Bueno, 3 meses parados e tendo préstamos detrás a espalda, os bancos non esperan. E a xente necesita traballar, e, e como íbamos a seguir coas reivindicacións e conseguimos eso, pois o suelo mínimo para os barcos que non tiñan nada, e conseguimos tamén aumentar un 17%, que non é moito a cuota, pero entón por eso decidimos pois, levantar o campamento. Houve xente que sí, que non estaba en desacordo, pero houve que ir para o mar. A Cerga sempre vai todo a consenso e a maioría é sí, a que gaña. claro. Manifestación en Santiago. Supoño que o Cerco vai ir á manifestación, aínda que está convocada polo anteproxecto da Lei de Acuicultura, Convocada por eso? Non, non só por eso. non? Non, Polo Cerco tamén. sí, polo cerco tamén. A manifestación está convocada pola Federación de Cofradías e o lema é en defensa do sector do mar. De feito, o cerco tamén se veu involucrado en esa convocatoria de manifestación. Ves algunha relación entre a Lei de Acuicultura e isto que nos pode parecer unha vontade de eliminar o cerco? Sí, eu penso que sí. A nivel propio, opinión persoal, eu penso que sí. Sí, a nivel persoal, claro, aquí falamos a nivel persoal. Queren comercializar cos sectores primarios e queren meter as grandes empresas a traballar co que é noso. Co que é noso. Queren sacar flota do mar, queren vender os bancos marisqueiros e iso non lle podemos consentir. Bueno, seguimos a falar de vontade política, de un mal facer político, non? Sí. Sei tamén que vai a ir unha comisión de xente do mar a Bruselas. Sí, van a ir dúas. Sí. Que ides plantexar ali, Lucía? A nosa problemática, o que te estou trasladando eu agora aquí, e van a ir dúas mulleres do cerco, que foron chamadas, e claro, encantadas de poder difundir o noso problema, a ver se é escoitado dunha vez, e se non lo arranxan, claro. Tes esperanzas de que se arranxe ou non? Sí, eu sempre. Se non estaría, pois, reivindicando. Non me cansarei hasta que isto se arregle. Non me cansarei. Falando das confrarías, tendes o apoio delas, non o tendes? Sí, temos o apoio total das cofradías, sí. Bueno, sí. Eso está ben. Pois contame agora o que queiras, Lucía, o que se che ocurra, non sei. Supoño que é un problema que nos afecta moitísimo a todos. Sí. Que tamén afecta o precio que poda levar o peixe. Sí. Por lo tanto, tamén vai para os bolsillos, para os petros de todos nós, non? E que gustaríame que fixeras pois un chamamento a toda a xente que nos poda escoitar, que aínda que non sexan xente de mar, de costa, e que poda entender un pouco máis este problema, porque o ten a carón da porta, non? O veciño, o que vive enfrente, o cuñado, o primo. Que nos convenzas un pouco, que fales esta xente de que hai que ir a esa manifestación o sábado en Santiago e que hai que apoiar a xente do mar. Si todos os sectores conseguimos que a señora conselleira retirase esa lei de agricultura cando ela estaba dicindo que non podía retirala porque non existía, e agora de repente retira.
Tamén podemos conseguir un reparto xusto de cuotas do cerco. Para iso, pois eu dende aquí quero facer un chamamento á xente de toda Galicia. E o 27 de febreiro, todos a Santiago, a defender os nosos dereitos e o noso mar. Non podemos decaer, porque isto é o que eles pretenden, que esteamos caladiños, porque veñen aí unhas eleccións. Claro, o goberno actual o que quere, non quere manifestacións. Debido a eso, os últimos artículos en diferentes periódicos e noticias. Eles o que queren é que estemos caladiños, cada un na súa casa, sin armar follón. Pero, dende logo, non o van a conseguir. Non o van a conseguir porque pedimos a xustiza e defendemos o que é noso. Unha pregunta que se me ocurre, Lucía. O cerco ten algún tipo de subvención da Xunta de Galicia? Non. Hai tempo atrás había subvencións para, creo que era para poñer aparatos ou alargar o barco, pero hai tempo atrás, agora xa non dispoña. Non. Estou falando como de uns 4 ou 5 ou 6 anos atrás. Non sei xusto o tempo, pero hai tempo atrás. Hai anos que non hai axuda ningunha, ni subvención ningunha ao cerco, non? A única subvención pode ser un paro biolóxico que implanten sempre estudiado de ano a ano, pero subvencións para a empresa en sí ou o barco do cerco, non. Actualmente non hai nada. Non hai ningunha. Canto costa un barco do cerco, como o teu, por exemplo? De cantos? Como o meu, pois máis ou menos... Máis ou menos, Canto costa? 350.000 euros. Que barbaridade. Sí, bastante. É bastante. Se eu supera que o feito de comprar o barco, traílo para aquí, para o porto base de Portosín, me iba a supoñer non ter TAC na zona na que vivo, eu non compraría ese barco. Evidentemente. Non o compraría. Nadie no seu sano xuicio o compraría. Isto foi imposto, pois, por decirlo así, a espaldas. Eu non estaba informada de que iso iba a vir desta maneira. Bueno, pero ainda que viñese así, ainda que se tivera que implantar este sistema nefasto de cotas, habería que supoñer ou habería que ter unha saída para a xente que estea na túa situación, de un barco novo, un barco que ven outro caladeiro, non sei, é un pouco... Sí que dixeron que iban facer unha revisión de cuotas, pero esa revisión penso que non chegou a nada. Non chegou. De feito non recibimos ningunha notificación e seguimos á espera. Así que fixaron para eses barcos que non teñen nada, cero de cuota, o suelo mínimo, pero é un suelo mínimo que pode acadar os 20.000 kilos, que non chega en absoluto para nada. A cuota que teño eu actualmente de Xurelo, na outra zona son máis ou menos 50.000 kilos, que a xente pensará, Dios mío, 50.000 kilos son moitos. Non. No meu barco danme para 8 días de traballo, é dicir, 2 semanas de traballo, para todo o ano de Xurelo. Por qué? Porque antes do ano 2014, no ano 2013, tiñamos un tope diario de 6.000 kilos para descargar ao día. E dividindo eses 50.000 kilos entre 6.000, dannos 8 días e medio de traballo. Co cal é totalmente ridículo e é un sinsentido. E ademais a como vos pagan o kilo de xurelo, por exemplo? O kilo de xurelo pode ir a... Bueno, pagámoslo por caixa, a caixa suele ter 15 kilos, pode ir a 3 euros, a 2,50 euros. Que ademais tampouco no mellor dos casos incluso pode subir, pode chegar a 6, 7, 8. Claro que tampouco tendes maneira de
de impor un precio, non? Non sodes vos os que poñedes o precio do peixe. Non, non somos nós, son os compradores. Os compradores son quen pon o precio do peixe. Ese precio varía según a época do ano, según a demanda, varía, varía. Tampouco, os precios que te acabo de decir tampouco é un precio exacto, sabes? É un precio que varía, oscila. Sí. Pero non, en ese sentido sí que estamos un pouco pois a merced de como vai o mercado e como os compradores decidan comprar o peixe. Claro. Falando outro día con Roxelio Santos Queiruga, que, bueno, patrón de Baixura e mariscador, Sí. el falábanos de que os precios moitas veces non cundían o que se pescaba, é dicir, o traballo feito, non? Sí. Pero ademais contábanos que o que sí notaba era que co paso dos anos o peixe cada vez era menos cantidade a que había. O cal, independentemente de que haxa unha cota ou outra, hai peixe como para que as cotas do cerco poideran pescar máis ou realmente é unha medida para a sostenibilidade do mar? Sí, a ver, hai peixe para o cerco, sí. O peixe que suele capturar o cerco é o xurelo, a xarda, a sardiña, é peixe que anda en banco. Non é peixe como o de artes varias, que é o que se dedica Rogelio, que como pode ser o lenguado ou as fanecas, ou que andan un pouco polas pedras, non sei se me entendes. Sí, isto ven debido a esta reducción, claro, esta reducción de peixe a que se refire Rogelio, que estou totalmente de acordo con el, ven debido á contaminación das augas, o escurecemento das augas. As augas están turbias, non hai saneamento adecuado para as rías, e debido a iso o peixe, tanto o peixe como o marisco, decae, aí sí se pode notar. No cerco, non, porque é un peixe, o peixe migratorio, por así decirlo, pasa de unhas zonas a outras moi rápido, entón afectar en ese sentido de caer o peixe non se nota. Non afecta, entón tampouco se entende que Bruselas poña un TAC tan inferior ao que sería necesario para sacar adiante o sector, para que o sector puidese sobrevivir. Claro, pero o que che digo antes, eu na miña opinión, a miña opinión, é que Bruselas quere comercializar cos sectores primarios. Claro, o cal, canto máis nos aprieta a nós e máis nos cale a boca e nos faga desprendernos das nosas empresas, máis camiño libre terá. Sí, ten razón. Bueno, vou pasar con Luís. Sí. Porque creo que algunha pregunta por aí deixaron. Non sei se queres engadir algo máis, Lucía. Non, eu penso creo que quedou a cousa clarísima. A min me quedou moitísimo máis clara do que a podía ter e supoño que a xente tamén. Sí. Queres engadir algo máis ou pasamos ás preguntas? Non, podemos pasar ás preguntas. Vale, pois a ver. Luís, a ver si... Moi ben, boas noites, Lucía, me escoitas? Bueno, un pouco mal, Luís, hai un traqueteo aí. Temos como un problemiña con o sonido. Bueno, vouche pasar unhas preguntas. Rogelio Santos Queiruga, sí? Que quixera deixar dúas preguntas para Lucía. Nalgún momento tivestedes medo a nivel individual ou do colectivo a represalias por parte daqueles que creídes que vos estaban a dar un trato inxusto? Perdón, a ver, sempre, perdón, sempre tes un pequeno recelo a que isto se traslade ao mar a formas de inspeccións e que non nos deixen traballar tranquilos, evidentemente, pero non nos podemos levar por esa política do medo, porque senón nunca nadie faría nada. Claro. Despois de todo o loitado,
2 meses ignorándovos por completo, e das maniobras da conselleira Quintana, de Maneiro e da Xunta para deixarvos quedar mal a vos, sentidesvos como sector armadores e mariñeiros representados por eles? Esta pregunta tamén é de Rogelio Santos, Sí. No, en ningún sentido nos sentimos... No, refiérome, perdón, sentímonos desamparados totalmente. Desde que empezamos as movilizacións para que se nos escoitase, é moi difícil facerlle entender á conselleira o noso problema, ou parece ser que é difícil, se cadra ela enténdeo. O problema é que non traslada nada en claro. O último que temos é, a raíz desa reunión, a conselleira fixo o compromiso de crear esa mesa de traballo. Esperamos que o faga, esperamos. Pero que nos sintamos amparados, no, para nada. Pilar Reimara Fernández di: gostaríame deixar varias preguntas a Lucía. Logo de 94 días de acampada dunha evidente maioría do cerco galego, na que tivestes que aguantar todo tipo de desplantes por parte da conselleira do Mar e do seu gabinete, pensas que pagou a pena o esforzo? Que sacades en limpo de toda a vosa movilización? Pensades seguir adiante coas vosas movilización? Gracias. Sí, a ver, pensamos seguir adiante coa nosa movilización. E que sacamos en limpo desa acampada? A pesar de coñecernos todos, porque agora coñecémonos todos, é dicir, eu non coñecía a xente que había en Sada, que andaba ao cerco, nin a que había en Malpica. Bueno, pois agora coñecémonos todos. Somos máis fortes xuntos, evidentemente. Sacamos moitas cousas desa acampada. Sobre todo, as reivindicacións que fixemos é o que conseguimos con ela, que conseguimos pois reunir firmas, o apoio dos alcaldes, o apoio dos diferentes sectores políticos, dos partidos políticos, perdón. Vamos, eu penso que conseguimos moi boas cousas. O feito de reunirnos como acampada de mulleres, isto fixo que dúas de nós fóramos a unha reunión que tuvo a conselleira en Muros para explicar a lei da acuicultura, e ali tamén reivindicamos a problemática do cerco, e ali foi cando fixo público que iba a concedernos unha reunión ás mulleres do cerco. Eu penso que con esa acampada conseguimos estar ahora mismo onde estamos. Bueno, e por último, Sonia Silvar, máis ben non fai pregunta, pero di: fai anos tuvemos subvencións por parte da Xunta, se fixeron barcos, reformas e saneamentos, os mesmos. E agora non temos cuotas de peixe. Que broma é esta por parte da administración? Antes podíamos descargar 10.000 kilos de xurel ao día, agora temos 15.000 kilos para todo o ano. Na miña familia temos a costume de comer a diario e facer polo menos 3 ou 4 comidas diarias. Por non falar das hipotecas, gasoil, redes, manguitos, reparacións. Armadora do Mar de Jana. Gran razón ten Sonia. Gran razón. Estou totalmente de acordo con ela. E agora eu quería facerche unha pregunta, porque, bueno, eu desde o meu descoñecemento que teño da problemática que tedes, porque leín así moi por encima, isto que o resultado desas políticas daquela reconversión tan forte do mar en Galicia, en xeral, porque eu recordo, e nos anos 80, pois Galicia prácticamente estaba entre as 5 potencias mundiales en pesca. Sí, e seguimos sendo unha das potencias mundiales en pesca. Por iso non entendemos, porque o cerco sigue sendo a primeira potencia mundial a nivel europeo de pesca. E non entendemos este trato discriminatorio, é que non entendemos. Pero que pasa? Que non sei, que
¿qué lle pasa, conselleira? Porque se fai Que lle anos pasa? Que lle pasa? tema Eso, das rías, perdón, fai anos con o tema dos mariscadores, con a ría de Ferrol tamén pasou sí, basicamente o mesmo, non? sí. E que lle pasa a esta conselleira? O sea, non defende o noso, que lle pasa? No, no. Non defende. No, eu fago exactamente a mesma pregunta que ti. Agora mesmo fixo este compromiso. Eu espero que o leve a cabo. Pero coa trayectoria que leva, a min tenme que demostrar moito, moito. Porque nunca fomos escoitados por ela, por así decirlo. E no seu despacho si admite que hai un problema. E de cámara, cara aos medios de comunicación, ás cámaras, di que non entende por que a protesta do cerco. Non é normal, non é normal. Bueno, Lucía, o que está claro é que todas as cousas, Sí. como sempre, conséguense con moita loita. E non hai Sí. que deixar que non baixar a guardia. No. A manifestación é o día 27, verdad? Sí. Bueno, pois emplazamoste para os vindeiros días do 27, ter outra entrevista, a ver que é o que ha pasado. Moita sorte, moitísimas gracias por estar aquí connosco. E boas noites. Moitísimas gracias, Lucía. Moitas gracias, Luís. Moitas gracias, Ira. Veña, ata logo. Boas noites, Lucía, graciñas. Veña, hasta luego. Vamos a cerrar el programa por hoy. Muchísimas gracias a todos por estar ahí un día más en las entrevistas de Radioactiva Noroeste y muy buenas noches, compañeros.